Vai estar a maquinaria aí esperando, vai estar da madeira, van estar todos aí esperando. Tardamos 3 horas en chegar porque ven a 70 pola autovía. Xa están aí. Ves? E xa che dixen que mira, a maquinaria está baixada. Que problema houve? Bueno, pois xa casi podemos fazer así todas. A partir de ahora eu creo que vamos chegar máis tarde a obra. Porque se cada vez que chegamos tarde xa está todo descargado... Mira, xa está Carlos con furgoneta blanca tamén aquí. Cheguei o primeiro, levanteime cedo e, bueno, cheguei bastante ben. Que, Carles? Era a hora, non? Joder, damos máis voltas que Dios, este co GPS que para min que nin nos entera co móvil. Estamos na Ribeira Sacra, estos son tu curvas, que Madre queres? de Dios. Carles, parece que entende mellor o GPS que Litos, que chegou dereitiño. Xa descargastes todo, non? Bueno. Xa descargamos todo. Ainda non chegaran eles. E xa estaba aquí un camión descargando. Sodes tres tamén logo entre os Que tres. tres? Eu só. E logo Laire, Alex? Non viñeron, aínda non viñeron, non sei. Ah, moi ben. Vos sabedes algo, non? Non, Falaches con Rosa? A pouco. non. Pois os outros, ou lle pasou como a nosa, se perderon ou non vexo onde van. Bueno, Bueno, vimos que ten que ver a... vamos descargar a madeira. Sí. Este xa che digo eu que non van vir. É que me aposto, bueno, o coche, casa non a teño, pero os zapatos e a roupa a que non ven nin Alex, nin Laire, nin Pepe, nin Tomás. Tardaron, pero a maquinaria xa estaba descargada. Non é mal que por ben non veña. Un andamio, unha máquina moi grande, que non sei que é, unha hormigonera, madeira, trouxeron de todo. A ver o que fan. Vaya odisea chegar aquí, por esta carretera. Nosotros non mandamos, a nosotros mándanos para aquí. Joder, aquí perdiu Jesucristo a sandalia. E ainda non o encontrou, Que hai varios cruces de carretera, e se non te fijas nos letreiros, pois vas a outro pueblo. A pesar da demora, Litos non librou de descargar a madeira e Adrián, máis ou menos. O Adrián meteuse no camión e, a cargar Carles máis eu. El sempre intenta buscar en todos os traballos o que menos haxe que facer. Este é un traballo feito para os pinches. Verá que chamar a Alex, ou? Alex! Mais o pinche de carpintaría aínda non chegou. Como Litos, debeu entender mal o GPS. Non así o responsable de entregar o material de obra, que chegou a pé de obra sen moitos problemas. Eu de material. Ya non sei como chegou aquí. Xa verás o que nos vai dicir, madre de Dios. Vamos flipar. Pois tamén chegou o material da obra e tamén dixo que o GPS que lle mandara por non sei que lado. Segundo as miñas contas, xa chegaron máis transportes que a obreiros. É difícil chegar un pouco hasta aquí. Un camión a pouco máis non dá a volta. Pero bueno, teño visto sitios máis malos, Perfecto, amigo. Polo menos chegou o material ahora. Non sei se vamos empezar hoxe a recebar e tal, pero o material está aquí. Pois habendo materia prima, xa se pode comezar a traballar. O primeiro que temos que facer é baileirar o patio. Está todo cheo de entullo, bueno, leño tamén, pero temos que ordenalo todo un pouco. Agora só falta facer o carro. Eu a Carles pouco lle vou axudar. Porque nós temos o noso traballo e a Carles ten o seu. Nosa culpa non é de que teña sol. Aquí que? Porque esta madeira que podemos? Prendemos o lume para San Xoán ou para San Pepe? Prender lume nun alpendre de madeira solucionaría moitos problemas para Litos. O primeiro fixemos unha cadea e pouco a pouco, pues mira, íamos movendo a madeira e polo pronto, pues mira, temos que deixalo todo baleiro e xa veremos, a ver, gustaríame facer un espazo de LC. Pero bueno, comenzarei por a varanda, que é algo imprescindible, e despois cada madeira que quede, pois seremos improvisando algo. Tú non podes coller a pala e pillar todo eso e tiralo ao chimpín, o qué? Capaz, eso, non colles. Así vamos tardar 4 días. Os 4 días que estamos aquí estamos recollendo madeira. É capaz que colles aí. Se collera a pá co cazo grande, enganchaba toda a madeira que hai aí e levaba de vez. Pois coa pá colles o que colles. Claro, O que nada. colle no cazo. Nada. Bueno, pois así é que vamos tardar unha eternidade. Encima estar metendo pa aquí cachos podres, que vai fazer co eso? non merece a pena, non. Tomade un pouco de chourizo, venga. Bueno, pois... Empanada, queixo, chourizo, que aquí hai vos chourizos. E vos xamóns. E esa podre que queres fazer? Pois levala por aí a un sitio onde se poderá queimar. Botamos xa aí na finca daquela, cando veña San Xoán, queimala. A verdade é que cada casa, como non carga tabos, pois cargar con fontes de comida e de chorizo e de queixo e de coseña, eso sempre ben. Rosa debeu cheirar o chourizo desde Santa Comba e a pouco do petisco proposto por Pura aterrou en Gandarela. Hola. Va. Rosa,
Que, Adrián, non te vexo? Estás aí, Estou aquí cargando escondido. leña. Que leva tempo, non? Podes poñer uns guantes, a verdade é poñerte a cargar. Non veño moi preparada eu para cargar leña, a verdad? Pois, se non hai man de obra, pois terás que traballar ti, a poñer aí os zapatóns e a cargar madeira, que somos 3 para quitar todo isto, que con isto xa levar uns 4 días. Eso non vos vai levar 4 días. Non, 3. Eu creo que mañán tanto Laira como Alex van poder vir. Eu conto cos dous, pero, bueno, polo menos con Alex penso que sí. Hai moito lío, xa sabedes que estamos nunha época complicada de traballo, non acabaron no outro lado, pedironme A quedar. historia de sempre. va. Sí, Ah, pois non aquí veño. cada un ven cando lle apetece. Cando lle apetece nunca, ti non che apetece nunca, e ve sempre. E vos non decides nada, sobre todo ti, que estamos Eu che que? facendo o teu chollo, que nosotros temos que recebar 4 ladrillos, O meu chollo por qué? Non tedes que limpar Home, aquí debaixo? Non, aí non temos que fazer nada, terás que fazer tu madeira ou algo aí, unha mesa ou algo. A verdade é que ten razón. Non teñen que ponerse así, pero, bueno, razón ten. Vamos a tranquilizarnos todos, vale? A obra non é tan grande, mantémolos 4 días, son cousas que pasan, é que non nos foi ben no outro sitio, retrasouse, tiveron que quedar eles ali, e o que máis podo facer? A ver, iso tampouco é culpa nosa, oiche. O que tens que te fazer o traballo de buscar, se o temos que fazer nosotros tamén, xa facémoslo nosotros todo. En plan, que non che pareza mal, pero nosotros preocupámonos cando nos sale unha preocupación do chollo. Tú preocúpate de buscar a alguén para traer. Rosiña, nós preocupámonos de recebar, preocupámonos de enfoscar, de traballar. Se temos que facer tamén o teu traballo, que facemos aquí? Vamos para a oficina e deixamos isto aquí, que veñan outros. É que as planificacións non son tan fáciles, nin de xente, nin dos traballos, nin do tempo. Esta era a semana perfecta para facer este traballo. Paréceme que o podedes facer ben entre os 3 e despois que vai vir axuda. Bueno, Rosa é a xefa, ela sabrá. Eu, se non trae xente, pois hai que vir un día máis, pois habrá que vir eu. Ela sabrá. Eu o viernes, eu xa avisei que o viernes xa teño outro plan e eu aquí non podo estar. Pois ti mismo, ti mismo. Bueno. Home, a ver, razón non lle falta, pero de aí a decir que non ven.